Ben, bos días. Eh, abrimos entón esta primeira xornada da 33ª Semana Galega de Filosofía coa ponén, ponencia da doutora e profesora de teoría de filosofía política María Xosé Agra Romero, profesora na Universidade de Santiago de Compostela e, polo tanto, profesora e amiga de moitas das persoas aquí presentes. Desde os seus inicios no mundo académico, coa súa investigación sobre a obra de Rawls, leva a cabo un traballo continuado que podemos seguir nas súas obras definido polo rigor e a precisión e o gusto por non tomar ningún concepto con frivolidade. Podemos leer as súas publicacións e liñas de interese no dossier que nos acaban de entregar. Eh, mas aquí queremos destacar dúas liñas que describen a súa trasectoria, desde as aulas na universidade e desde a Comisión de Xénero do Consello da Cultura Galega sempre o compromiso con Galiza e sempre a conciencia feminista. Por vontade, as súas análises desde a filosofía política se sintúan pois ao lado de quen está negado, colonizado, das que estamos sometidas ou invisibilizadas. O seu traballo, ademais, desenvolvese fora de focos de tertulias televisivas e outros escaparates lustrosos. Lugares que, sin dúbida, facilitarían o recoñecemento que, desde logo, a súa trasectoria merece. A ausencia destes lugares só pode ser froito tamén da vontade e da decisión persoal. Tan lesítima esta como a súa contraria, máis que nos leva as veces a esquecer a nos e a deixar de valorar o que non aparece neses non tan novos espazos públicos. Desde aula a Castelao agradecemoslle enormemente que aceptara a nosa invitación para estar aquí hoxe e abrir esta semana. E sirva esta presentación para recoñecer esa facilidade coa que acepta asudar a vellos e novos proxectos e alenta Novas iniciativas sempre que están a súa man. E recoñecer tamén a súa traxectoria, recoñecela ela como unha das persoas que no noso país máis saben e máis traballan nesto da filosofía política. Moitas grazas. Así. Ben, bo día a todas e a todos. Por suposto, moitísimas grazas a Eva por esta presentación, que, por suposto, eh, me emociona e tamén teño que decir que eh, para min é un grande honor estarose aquí abrindo a Semana de Filosofía. Eh, pensaba que hai 30 anos, no 1986, foi a miña primeira actuación aquí e estes días pensaba, dende que me propusieron eh, intervir, 30 anos. E como está a filosofía, como está a semana de filosofía, como estou eu. E como vamos a falar desto, pois que vulnerables estamos a filosofía e eu. Pero como veremos tamén, e como a Aula Castelao contra vento e marea sempre tirou, eu agardo que dentro de 30 anos estemos eu a filosofía e a semana de filosofía aquí de novo. Contra todas as vulnerabilidades, 30 anos eh, non son nada, pero diríamos que no campo do, do pensamento o que aconteceu nestos 30 anos si son acontecimentos importantes e teñen que ver ca vulnerabilidade. Eh, todas e todos sabemos que na filosofía a vulnerabilidade eh, con outras palabras e con outras eh, concatenacións semánticas eh, máis ou menos se pensou, se estudou ou foi foco de preocupación. Se si pensamos nas tragedias, nas tragedias gregas, pois pues todo o problema da fragilidade humana, dos dilemas irresolubles que supoñen as tragedias, os límites do ser humano e os azares, a fortuna, os avatares que non poden ser susceptibles de ser controlados. Deixo falaba tamén en outra intervención sobre Clitemnestra e a Xustiza, que foi aquí tamén, tamén no 96, creo, no 95 E, polo tanto, eh, diría que é a miña preocupación pola vulnerabilidade en tronca, eh, fundamentalmente, que a cuestión da, das tragedias, da fragilidade humana, dos límites e, por suposto, a raíz das eh, discusións e debates dentro da teoría feminista. Esas son as aproximacións, pero tamén fundamentalmente dende a filosofía política, porque decía a vulnerabilidade non aparece explícitamente no vocabulario político filosófico como tal, así con esa carga e ata o século XX, finais desde diferentes eh, ángulos, por exemplo, o McIntyre e unha línea importante de reflexión sobre esa eh, división animal-humano e eh, a vulnerabilidade como constitutiva dos seres humanos en canto que animais racionais, dirá el, ou dirá, como veremos, Marta Nussbaum, e, eh, propiamente, outra línea que trae a vulnerabilidade a primeiro plano vai a ser aquela desenvolvida por Levinas, que fala explícitamente da vulnerabilidade e, a referencia sempre o rostro do outro, a construcción da alteridade. Diríamos que aquí atopamos unha reflexión explícita sobre o ser vulnerable que iremos vendo no meu caso da man de autoras que teñen aportado en estes momentos eh unha eh, conceptualización e debate pasando a primeiro plano a vulnerabilidade que son fundamentalmente veremos Cavarero Adriana Cabarero a filósofa política de Verona, italiana, e Judith Butler, máis coñecida, e, e Marta Nussbaum como eh, posicións diferentes e se temos tempo apuntaría algo de outra das autoras que uh, reflexionan sobre a vulnerabilidade, pero eh, en un sentido que a separa en algunhas aspectos destas outras autoras, que é Rosi Braidotti. Vemos aí un espectro de reflexión importante que houve a tratar de eh presentar eh cunhas pinceladas e tratar de formular cales son as preguntas importantes, por suposto como sempre, non se trata de dar solucións, senón de ser quen de formular eh propiamente as preguntas e establecer os problemas para poder eh, pensar o mundo que nos toca vivir. Unha das preguntas por lo tanto orientadora eh, eh, do que eh, tratarei de exponer ao longo destes minutos é ata que punto a vulnerabilidade captura unha dimensión importante do noso mundo actual. Por que digo isto? Porque vemos que eh, nos atopamos en situacións en donde hai grupos e persoas especificamente en situacións de vulnerabilidade, mesmo de vulnerabilidade extrema. Por exemplo, obviamente os refugiados ou a vulnerabilidade extrema dos atentados últimos en Bruselas, pero anteriores Madrid, Madrid ou Londres, eh as Torres e Melgas e outra eh punto importante da vulnerabilidade, temos eh a retina saturada de imaxes eh desa de vulnerabilidade eh extrema e temos outras vulnerabilidades que eh aparecen tamén explicitamente a través, por exemplo, da cuestión ecolóxica pensemos no cambio climático ou vulnerabilidades que afectan ao campo da saúde. En estes momentos, por exemplo, co virus, ou, non sei se é un virus ou o que é, o Zika este, que afecta e afecta fundamentalmente a mulleres pobres en países eh, empobrecidos e, polo tanto, tamén un eh, eixo de vulnerabilidade que ven do campo das eh, epidemias ou como pasou co ébola ou como pasou co, co, co virus eh, co UVHI por lo tanto é a vulnerabilidade eh, un concepto apropiado para capturar as dimensións eh, do, do mundo actual a vulnerabilidade aparece entón como un problema teórico eh, práctico político, ético e veremos como desde esa perspectiva vai a ser enfocado. A pregunta que estaría detrás e que me leva a min tamén a que como esta é a primeira conferencia ou relatório abrir a preguntas que ao longo da semana se podan eh traballar, eh pensar, repensar e se si en realidade eh, podemos pensar políticamente a comunidade política dende a vulnerabilidade. E se é así, de que vulnerabilidade estamos falando? Porque iso é o que convoca nunha semana de filosofía e política. É dicir, podemos ver como a vulnerabilidade, eh, como decía antes, pode ser empregada en términos ecolóxicos e dentro dos anos 70 eh, salta a palestra e vai a ter un uso superextensivo eh, no campo da ecoloxía. E aí aparece unha palabra que a mí non me gusta, pero que cada vez parece que se impón máis, que é a palabra de resiliencia, que é a capacidade de solventar esas vulnerabilidades e diríamos de resistir. A mí me gusta máis resistir ou transformar ou actuar que a palabra esta que ven do mundo, digamos, máis eh, ecolóxico e mesmo diría científico. Non? E é curioso e chama atención como eh, esta palabra resiliencia vai a ser utilizada no campo da psicoloxía e tamén a propósito da capacidade de resposta das persoas e das actitudes e, polo tanto, hai aquí un proceso tamén de psicoloxización eh, crescente e de apropiación desde o propio campo eh, da psicología das cuestións en torno á vulnerabilidade ou en torno a eh, como sair de situacións nas que podemos sentirnos vulnerables ou ter experiencias de vulnerabilidade. Aquí entramos xa en un terreno no que temos que matizar ao falar de vulnerabilidade. De que falamos? De condición humana, falamos de situacións, falamos de individuos ou falamos de grupos. Porque, evidentemente, non é o mesmo. E podemos sentirnos vulnerables. Nos sentimos vulnerables en determinados momentos, o, normal é que esa percepción ou ese sentimento eh, non o teñamos todo o tempo, pero tras esa sentirse vulnerables, digamos que a forma máis extrema é cando nos preguntamos por que a min, por que me pasa isto, por que... Eh? E outras veces nos podemos sentir pois febles, ou máis frágiles, pero porque estamos enfermas ou porque eh, pasamos un momento eh, de unhas circunstancias, pero aí estamos falando desde o sentimento ou que significa eh, sentir, eh, sentirse vulnerable. Non? Podemos falar de situacións de vulnerabilidade, entón, non solamente que nos sentimos desde o punto de vista psicolóxico, psíquico, mesmo, material, pois, máis vulnerabilidade, e aquí entra outra palabra do vocabulario importante, que é a da precariedade. Pois, en situacións precarias, nas que perdemos a casa, por un aciuzamento, nas que, por eh, eh, conflitos, pois, podemos ser expatriados eh, ou convertirnos en refugiados. Esas son situacións eh, extremas, pero que Eh, debemos, en todo caso, diferenciar da pregunta fundamental sobre si, en realidade, é unha condición existencial, fenomenolóxico existencial, é unha concepción que non é nin contingente nin pasaxeira. É dicir, que significa, e aquí entra os diferentes plegues sobre o humano e a reflexión sobre o que non solamente animal humano, sino animal humano máquina, ou novas tecnologías, o que significa esa división eh entre ou esa cat, eh categorización entre humano e inhumano ou poderíamos valorar esta eh, nova terminoloxía que nos atopamos, pois pues, de que estamos a falar cando falamos de poshumano, estamos falando de transhumano e que ten que ver eso ca vulnerabilidade, porque efectivamente todas estas eh, discusións ou estas eh, palabras ou palabros veñen ao fío de unha reflexión sobre que é isto de ser humano. Se si me permiten unha brincadeira, diríamos que estamos aquí ante unha eh, problema que, eh, como estamos en Pontevedra, eh, un insigne, unha insigne persona non grata dixo Somos sentimentos, temos seres humanos. É toda unha declaración. Non, non vamos a ir por esta línea, pero veremos como efectivamente temos seres humanos. Que significa ter seres humanos? Somos sentimentos, que significa ser sentimentos? Non, non estaba pensado en esa línea, pero podemos ver como non é, é val a di, é, lóxicamente e en filosofía menos, como se empregan estas cuestións ao fío do que a cuestión fundamental. Si retemos eh, eh, esta pregunta inicial, ou as dúas que van ligadas, captura a vulnerabilidade eh, os problemas cos que nos enfrentamos individual e colectivamente, eh, que significa desde esta perspectiva, o que conectacións ten, e aí diríamos que hai un amplo acordo, a vulnerabilidade remite sempre, en primeira instancia, ao campo da violencia. E se inscribe no campo da violencia. Que é ser vulnerable? Ser vulnerable é ser dependente, estar exposto, ser ferido, ser morto. Ser vulnerable só pode ser leído en esta clave, na clave da violencia. Antes decía que podíamos retrotraernos e ver nas trasedias como aparece a cuestión dos límites da comunidade humana, dos límites do propio ser humano, como se construe, que tipo de barreiras, muros, que é o que fai, eh, ou como se pensa, non? como podemos resolver esas limitacións, esas facilidades, esa vulnerabilidade. Bueno, Platón o ten moi claro, fai unha sorte de búnker, non? E a partir de aí, pois, esa línea vai a ser fundamental. Pero me gustaría lembrar como, por exemplo, Maquiavelo, indo os textos dos filósofos políticos, en Maquiavelo topamos unhas páxinas decisivas sobre, non só sobre a virtu, sino sobre a fortuna, os avatares da fortuna e como o político e a política ten que poñer diques para que non aconteza ou para frear para que non se desborden eh, a fortuna é dicir, aí en Maquiavelo está claro que a arte da política ten que ver co eh, a construcción de institucións políticas que poñan freno, ainda que eh, Para iso, convoca tamén a virtude como unha forma de frenar ou de impedir que se produza o que para ele sería unha desorde eh, social e política. E outro gran referente da eh, filosofía política é Hobbes. E veremos a lectura que vai a facer Adriana Cabarero, pero non só ela, tamén Judith Butler, para situarnos temos que ter eh, presente o modelo jovesiano. Un modelo eh, que descansa nunha ontoloxía eh, individualista, non relacional, de desvinculación e que ten a morte como elemento decisivo dun eu agresivo, fundamentalmente, dun eu que mata e pode ser morto e que diríamos representa en ese sentido a idea de vulnerabilidade humana. Ata que punto eh o modelo jovesiano ou o referente jovesiano da política eh digamos reaparece baixo certas formas eh nos medos que nos convocan eh na idea de control de vulnerabilidade. Antes de volver sobre esta cuestión, me interesa ver que para a construcción, diríamos, da comunidade política dende a vulnerabilidade, temos un referente, que é Hobbes, e temos eh, outro referente e, por lo tanto, a línea que ven da vulnerabilidade é sempre vencellada a violencia, e, por outro lado, temos esa potente ficción que é a ficción do contrato social. Sigue sendo o contrato social unha ficción válida para a creación da comunidade política ou non? Porque cantas veces oímos, unha e outra vez, agora cada vez menos, porque a cousa está máis desbordada, que é preciso un novo contrato social. E que se pon pensar un novo contrato social? Sobre que asentamos? E que significa, digamos, esa palabra contrato social? Ben, decía que eh, a vulnerabilidade, como vemos, comeza, a pouco que pensemos, por ser un eh, atributo negativo. Non nos gusta ser vulnerables, nin sentirnos vulnerables. E, ao mesmo tempo, diríamos que que é realmente o que significa vulnerabilidade. No campo da justiza, da filosofía política que se ocupa da justiza, hai unha distinción importante. Por exemplo, eh, convéntame en señalar que é dentro do ámbito da, da filosofía política donde se ten traballado máis o tema da vulnerabilidade ou, mellor, das vulnerabilidades entendida como algo que afecta aos individuos ao, perdón, aos grupos a grupos fundamentalmente grupos estruturais eh, se sean, eh, de sexo, clase raza que sobre eles se construe unha eh, distribución diferencial de poder vulnerabilidade significa entón en esta línea dependencia eh, decía violencia eh? significa dependencia significa asimetría significa distribución diferencial e aquí tendríamos teríamos unha pregunta eh, que temos que ter presente vulnerable é ser dependente dependente de qué e dependente de quem A vulnerabilidade é algo natural ou a vulnerabilidade é construída social e políticamente. Para eh ir centrando eh diría que temos que intentar por un lado eh precisar exactamente de que falamos cando falamos de vulnerabilidade en este espectro ¿Eh? con este, eh, digamos, vocabulario negativo eh, y, al mismo tiempo, paradoxal, ¿eh? porque no podemos, eh, en principio, dejar de ser vulnerables. Estamos saturados de imágenes danosas vulnerabilidades. ¿Qué es el problema? Que miramos para otra parte. ¿eh? Es decir, ese ser vulnerables o eh, eh, pertrechamos precisamente a fuerza de negar que somos vulnerables. A forza de eh, convocar esa construcción de control, de seguridade, de, de que somos quen de controlar todo, científica, política, militarmente, a todos os niveis. Esa idea de control é fundamental frente á vulnerabilidade. E, Decía que é importante ver eh, e o faremos agora da man de da Diana Cabarero para non perderme porque como vemos isto ten bastantes eh, líneas polas que podemos ir e a mí me interesa aos efectos de hoxe ir por unha línea concreta que é como pensan ou como pensan estas eh, autoras a vulnerabilidade e que lugar ten desde o punto de vista de esa idea de si podemos pensar políticamente unha comunidade basada na vulnerabilidade e en que vulnerabilidade. É importante, decía, eh, porque eso nos vai a levar a establecer outras dúas preguntas filosóficas importantísimas. Eh, ser vulnerable eh, significa que non somos autónomos, é compatible autonomía e vulnerabilidade, ou vulnerabilidade e autonomía, individual e colectiva, obviamente, pero sobre todo individual. E outra pregunta fundamental, en outra terminoloxía, pero que, digamos, son matices importantes, se si vulnerabilidade e asencia se poden pensar xuntas. Os seres humanos como asentes Eh, os podemos pensar xuntos. E a pregunta de fondo, a donde que diría chegar, e que logo podemos debatir, é, en realidad, de, de, que queremos falar cando falamos de vulnerabilidade. De, sobre, de sobrevivir, de vivir, de vivir ben, de vivir xuntos como, como queremos vivir, a bella pregunta, como queremos vivir, pero cale a vida xuntos, a vida colectiva, a vida política. É unha cuestión de sobrevivir se si temos a línea da violencia ou é unha cuestión de vivir unha vida vivible que podemos deixar aberto de momento e que logo podemos discutir e que non pode depender ou non pode, mellor dito, eh, radicar na eh, violencia. En que radicaría esa vulnerabilidade se si pensamos que é un concepto aceitado para pensar a política hoxe como poderíamos articular ou cales son os eixos de articulación que sería, xa, diríamos, parte das conclusións provisorias, obviamente, as que quixera chegar. E, por suposto, eh, veremos eh, que o que nos di para matizar Adriana Cabarero, que considero que é unha das autoras que mellor nos fai pensar eh, sobre a vulnerabilidade. Ela eh, escribe, bueno, leva moitos anos desde eh, un texto sobre a filosofía política de Platón e unha gran estudiosa e conhecedora da filosofía política, E hai eh, uns anos escribe eh, un texto que se titula Horrorismo sobre a violencia no mundo eh, contemporáneo. E aí a Diana Cabarero xa nos presenta unha concepción da vulnerabilidade que ela articula alrededor da idea do inerme, do inerme sin armas e eh, do que no, considera que é a doble articulación do vulnus. Vulnerable ben de vulnus, vulnus significa ferida, e os seres humanos, diríamos, ao nacer, están abertos a ferida, a eh, abandono, a morte, ou, diela no, no horrorismo, a cura, ao cuidado cura como cuidado e eh, tamén eh, me gustaría que reparásedes que en galego temos unha palabra magnífica eh, que é coido eh, e o coido é tamén pensar. Eh. Por lo tanto, aí temos un xogo moi interesante sobre que significa eu coido, eh, como eu penso, como cuido, como cura. Eh. No eh, No horrorismo, decía, e logo eh, volverei sobre eh, o texto que define, vulnus é est estar aberto a ferida, a que me firan, e ao mesmo tempo aberto a cura, a unhas mans que me cuiden, que me nutran, que non me abandonen. Ela fai moito fincapé na escena de Hobbes cando Di que anai, porque, dos, vamos, é prácticamente o único teórico político, o filósofo político, que amosa a posibilidade de que anai abandone o fillo. E que, no estado de natureza, non ten ningún vínculo co cal é a representación máis forte da desvinculación de esa construcción dun eu absolutamente desvinculado, desrelacionado. E outra idea importante que temos que ter e que sublinhar é que quenes se ocupan da vulnerabilidade unha e outra vez, o que sempre están ponendo de manifesto é que a vulnerabilidade é relacional. E, polo tanto, non pode presentarse exclusivamente en términos de individualismo jovesiano, polo tanto, de desvinculación total ou dende unha ontoloxía da desvinculación. Vou a ler moi rapidamente como Adriana Cabarero nos presenta en outro texto posterior que é unha intervención que se chama que é no que está traballando últimamente inclinacións eh, desequilibradas en donde falle unha eh, utilización da etimoloxía de, de Bulnus que abre e modifica parcialmente a súa eh, posición con respecto ao que defende no eh, texto do horrorismo. Día Diana Cabarero en inclinacións desequilibradas. Dice, "O término vulnerabilidade pertence ao noso vocabulario, non ao seu. Refírese a Kant, que é o outro referente en tanto que vulnerabilidade se oporía ao individuo soberano, autónomo, o individuo kantiano." pertechado na racionalidade. A talevinas Levinas, na historia da filosofía, a palabra vulnerabilidade está casi sempre ausente. A atención ao vulnerable, ou como eu prefiro decir, cara ao inerme, afirmouse en tempos recentes e sintomaticamente toma o pregue de unha interrogación radical sobre o humano, sobre todo alú dos acontecementos do 11 de setembro de 2001 e da violencia conseguinte. Pasaron dez xa, de anos dende a data en que o Occidente percibiu con consternación que era extraordinariamente vulnerable, ou ben, dito con unha sensibilidade europea, vulnerable unha vez máis e de maneira extraordinaria e imprevista. Podemos empezar por subrayar di a nosa deuda respecto a Levinas, un autor que facendo da vulnerabilidade o rostro do outro principio dunha relación caracterizada pola a simetría e a dependencia desmonta en especial a noción dun eu autónomo e autorreferencial. Non por casualidade, desmonta tamén unha das configuracións típicas do suxeito moderno, ou sexa o eu violento e agresivo, exemplarmente teorizado por Hobbes. O primeiro motor do cal é a autoconservación. Para ela Hobbes non tematiza, como decía, a vulnerabilidade, sinón que a engloba nun término que acuña eh, Cabarero, que é matabilidade. Construí o concepto mesmo de soberanía sobre a base de concatenación semánticas entre vulnerabilidade, mortalidade e matabilidade. E di Cabarero, e isto debería poñernos en garda. Podería eh, seguir con, con os autores que la vai a ver, por exemplo, con Canetti e a, a verticalidade, pero de momento o que me interesa é ir a eh, esa eh, etimoloxía que lle vai a permitir a ela darnos unha eh, pista e unha caracterización sobre a vulnerabilidade. Di Cabarero, pero que entón esta vulnerabilidade coio concepto máis ou menos silenciado parece non poderse desenganchar da mitoloxía do guerreiro e do comando da morte. Talvez aquí resulte útil unha breve disgresión etimolóxica, derivada do latín vulnus, ferida, a vulnerabilidade e, definitivamente, unha cuestión de pele, e ao menos segundo os significados que presentan un certo parecido, pero tamén unha diferencia fundamental. O significado primario remite a rotura da derma, a laceración traumática da pele. O contexto de referencia na tradición textual convoca a violencia e é prevalentemente un escenario de guerra, de enfrentamento armado, de morte violenta. Son, sobre todo, os guerreiros os que se firen uns a outros, a menudo asestando golpes mortais ou, como mínimo, intentando dar morte. Desde este significado fundamental se xenera a conocida línea semántica que nas linguas modernas, además de presentar o inglés bun o alemán bunde, incluen, entre outros tantos, o italiano ferire, o castelano ferir, diríamos o galego ferir, ambos reconducibles a contracción do latín vulnus inferre, asestar o golpe que desgarra. O vulnus é, sustancialmente, o resultado de un golpe violento, atizado dentro do exterior con un instrumento cortante contundente que lacera a pel. Por canto a ferida poda pasar do tecido profundo e ser por elo letal, ou máis ben por canto a ferida sexe esencialmente tematizada como letal, a laceración pertence, en primeiro lugar, a epidermis, límite e borde do corpo, barreira envolvente, pero tamén superficie na cal o corpo mismo se asoma ao exterior e se esponga e sigue dicindonos. Sobre a relación esencial entre pel e vulnus, existe unha conxetura etimolóxica secundaria. Esa sería, como vemos, a primaria, que nos leva polo camiño da violencia e dos guerreiros. Esta segunda conxetura dice, eh, a considera prometedora para o seu intento de repensar o vulnerable. Segundo esta etimoloxía, o significado de vulnus, a través da raíz vel aludiría sobre todo a pel depilada, lisa, desnuda e por elo exposta en grado máximo. Palabras como vellón e abulsión forman parte desta familia. As dúas etimoloxías, incluso abrindo a imaginarios diversos, non están de todo en contraste. Sempre se trata de pel. A segunda, evitando a figura do guerreiro, posúe, sin embargo, o mérito de acentuar a valencia da pel como exposición radical, inmediata, sen velo, sen cobertura, sen coraza. Vulnerable é aquí o corpo humano na súa absoluta desnudez, enfatizada pola ausencia de pelos, de revestimento, de protección. O cadro amplíase ata abrazar o concepto do humano en xeral e o escenario da guerra, cos seus instrumentos cortantes, pero tamén co seu protocolo de violencia simétrica e de resultado letal, xa non aparece nin como decisivo nin como necesario. O guerreiro deixa máis ben oposto a unha figura emblemática da vulnerabilidade como condición esencial do humano. Si é imaginado na total desnudez da pele exposta, sen pelos como sucede aos nenos e a menudo aos vellos, e surto ou A barba inculta, señales de virilidade indiscutible, sale clamorosamente de escena. Para Cabarero, o vulnerable, por definición, convértese desde esta etimoloxía na que se inscribe agora no inerme. Cando a vulnerabilidade é pura desnudez, cando é o inerme quen encarna o significado do vulnus, a morte deslízase a un segundo plano e, cesa a batalla. Dito con unha fórmula, di Cabarero, os conceptos de vulnerable, de mortal e de matable rompen, rachan a súa asociación usual e separanse, ainda que non sempre que a claridade é positiva que tiña Hobbes. De feito, desde esta lectura, Cabarero ven a afirmar que a condición humana de vulnerabilidade non coincide ca de mortalidade e moito menos ca de matabilidade. A línea que nos presenta Adriana Cabarero é fundamentalmente, e para decirlo resumidamente, porque se vai agotando o tempo, é como sustraer a vulnerabilidade de o que ela chama os teorema, o teorema da violencia. E vemos que para iso nos presenta unha figura do vulnerable que é o inerme e que convoca unha imaxe en primeira que é a imaxe do neno desnudo que está o albur de quen? De quen depende o neno cando nace? Esa escena natal é fundamental na lectura de Cabarero porque ela volve a Aren e fai considera que Levinas vai por unha línea que ela non concorda moito, ainda que eh, lle parece ben esta lectura da vulnerabilidade, logo no debate podemos afondar en isto, pero ela vai a ir a idea de natalidade arentiana do nacemento como fundamental para a construcción de outra comunidade política que se funde no reconhecimento da nosa condición de seres inermes que dependemos e dependemos de outras persoas. Fundamentalmente, dependemos, en primeira instancia, que a escena natal da nai. E que supón a natalidade como concepto político para pensar a política desde eh, os parámetros de Aren que ela trata de, eh, de rescatar. Evidentemente, eh, Aren non fala de vulnerabilidade. Háren fala de fragilidade, ou fala dos límites. Pero sí fala de nacimento e fala de natalidade como a expresión dunha pluralidade que convoca acción dos seres plurais e do espacio de aparición público que configura a súa propia idea de política. Esa política entre humanos vemos como aparece baixo a concepción da aparición, como aparecemos eh, no espacio da política. E Cabarero, moi rapidamente, con esta línea, digamos, tamén arentiana, ao que se enfrenta e, fundamentalmente, como vemos, a idea jovesiana de concatenación, vulnerabilidade, mortalidade e, e matabilidade e intenta introducir en estos últimos escritos que non están recollido no, no, no horrorismo e que a partir desta de etimoloxía ela di eh, eh, que vai a cambiar o concepto de vulnus como ferida, vulnus como cura, sustituido de cura por caricia. Esta referencia a pel, que a pel é o corpo, a pel que nos limita, que nos, e ao mesmo tempo nos expón, ao que estamos expostos, eh, o que supón e apertura outro e frente ao modelo kantiano do EU, que é la, é simplifica coai inglés, que é pura verticalidade, que é o concepto de soberanía como suxeto autosuficiente, autorreferenciado, que busca a independencia. E, portanto, todo iso podemos englobar na idea de búsqueda da invulnerabilidade esa concepción do suxeto é o que ela se vai enfrentar a esa e se enfrenta desde esta idea da inclinación que supón un suxeto inclinado, oblicuo frente ao suxeto vertical kantiano esa línea, diríamos, é a que abre a súa lectura da vulnerabilidade fora do que chama o teorema da violencia moi rapidamente Outra autora ca que discute ela, teñen discusións interesantísimas, é Judy Butler. E eh, veremos como na, na, cando falamos de suxeito, de subxectividade eh, individual e colectiva, estamos falando, e aí a, a visión da pele é importante, de se si somos individuos que temos unha separación ou somos individuos que como corpos estamos expostos e, polo tanto, estamos abertos, estamos fora de si, sí, ou temos unha disposición frente ao individuo, digamos, que tenga as súas propias fronteiras e que estaría pertrechado e artrincheirado. Non? E aí temos tamén un vocabulario que é preciso matizar e que, eh, aquí non teño tempo, pero a idea de singularidade humana non é igual que a idea de separabilidade humana e como se construe unha concepción de vulnerabilidade con autonomía. Si temos que renunciar, entón, ante estas críticas, a ser autónomos ou autónomas e como se pode construir esa autonomía si temos que atender a que somos seres non individuais, sino singulares, cuya vida merece ser eh, vivible, unha vida que non debe ser matable ou que non debe ser posta ao servicio da, da morte. Eh, no caso de Bates, moi rapidamente, eh, comeza a pensar estas cousas claramente dende eh, a situación eh, do 11 de setembro e ela fala, en principio, ten un texto que é conhecidísimo, que é vida precaria, e aí se establece a concepción da vulnerabilidade e a diferencia da precariedade, da precariedade e da precariedade, pero diríamos que no caso de Butler está inserido claramente no, eh, na cuestión da violencia e progresivamente le vai dando máis eh, peso ao que la chama, e é o título que lle ponga unha das súas obras, e é, en ese sentido significativo, marcos de guerra. A vulnerabilidade para Judy Butler se dá e se pensa en marcos de guerra, e a cuestión é que na súa perspectiva intenta pensar como a vulnerabilidade dos corpos, no que ela insiste, e vemos que o corpo é, como en un Cabarero, unha instancia fundamental, somos seres corporais, eh, non entidades astratas, sino que temos corpo, temos pel. Eh. E no caso de Butler, ela di a vulnerabilidade non é unha eh, contingencia, Non é algo pasaseiro. A vulnerabilidade é a nosa condición. Non é que un se volva vulnerable. É que un é vulnerable. Por lo tanto, que é o que pasa? Que a vulnerabilidade está distribuída diferencialmente. Aquelo que xa nos viñan dicindo, por outra parte, as, eh, te, os teóricos e as teóricas da justiza. A construcción de unha infraestructura, diríamos, material, social, de redes, do que chama ela que nos nutren, que nos cuidan social e políticamente. Ela quere facer unha, eh, digamos, unha lectura da vulnerabilidade como igualdade dos seres humanos, que recoñeza esa vulnerabilidade fundamentalmente o fai e este é un matiz importante e que a separa, por exemplo, como decía antes, de lecturas como a de Braidotti, a vulnerabilidade para ela ven moi ben sellada non só que a violencia, sino co, que a perda, que, eh, que vidas poden ser ou son choradas. Non? Si pensamos eh, como choramos os mortos de Bruselas, pero non os de Siria, ou como eh, que vidas merecen ser choradas cando eh, chegan, cantos morren eh, chegando a lesbos ou che, cruzando o estreito esas son vidas que merecen ser vividas que, que merecen ser choradas, perdón e dicir si, que no caso de Butler está moi ben sellado a, a vulnerabilidade e a súa eh, o seu pensamento sobre a vulnerabilidade sobre a perda e sobre que vidas son choradas. E progresivamente tamén, como digo, utiliza o concepto de marco que para ela significa que o que sexa un ser humano vai a vir definido en términos non só de reconhecimento, sino de algo previo que é a reconhecibilidade. Como facemos intelixible o un ser humano? Como os marcos establecen quen diríamos, entra dentro do ser humano ou do que se tematiza eh, como humano. E esos marcos para ela son marcos de guerra ou son marcos eh, que se insiren na violencia. Como sustraerse deso? Pois ela eh, eh, non vou entrar, foi o xeto de moitas críticas, ela trata de buscar unha eh, idea ou eh, unha concepción igualitaria na que insiste en que, como decía, todos somos vulnerables, pero o que hai é unha distribución diferencial da vulnerabilidade que afecta aos grupos e que afecta ou pode ser solamente leída, para decirlo de outra forma, en términos históricos e económicos. En términos nos que a vida poda ser vivible ou non. Evidentemente, ca precariedade eh, e co precariado como eh, nova clase social e ca eh, feminización da precariedade, evidentemente, o que está en cuestión é eh, a nosa vida. Eh? Que entendemos eh, por vida? Como se cuida desde esta perspectiva a vida? É importante señalar que tanto no caso de Cabarero como no caso de Butler, a línea que siguen non leva a idea de cuidados como así nos levaría, por exemplo, toda a reflexión da filosofía moral e das teóricas feministas do cuidado. Porque aí ven unha línea de perigo que faga eh, recaer os cuidados sobre quenes durante un longo tempo e a nosa historia foron consideradas as máis vulnerables. As mulleres como grupo históricamente sempre se consideraron as máis vulnerables. E iso é así, pero volve a poñerse sobre o tapete que significa ser máis vulnerables para as mulleres. Significa que estamos ante cuestións de injustiza estrutural social e, polo tanto, que o que importa é mudar as condicións ou transformar a sociedade ou simplemente quedarnos eh, tanto desde a línea eh, da xustiza como desde o cuidado na idea en que o que hai é que protexer o vulnerable. En caquera destas opcións, diríamos que o que non é que se diga que non hase que protexer, sino que o realmente importante é como vinculamos vulnerabilidade con precariedade con grupos que se construen histórica, socialmente e políticamente como vulnerables e, evidentemente, se iso remite a injustizas estruturais. Estamos, por tanto, pasando de unha dimensión, diríamos, subjetiva, de construcción da vulnerabilidade sobre o corpo e o que eso representa de relacionalidade co outro, si ese suxeito vulnerable é un suxeito que non é autónomo, que significa eso, senón que ponde de manifesto que somos seres relacionais, que somos seres dependentes e interdependentes, eso non significa insustiza sin máis. O ser vulnerables, a precariedade ou eh a, a inclinación que diría eh cabarero ou no caso de de Butler, a desposesión, non son eh negativos, si os leemos en unha clave non violenta, supón que hai que remover as bases estruturais sociais que en donde están incardinados os problemas das vulnerabilidades. E aí, obviamente, temos políticas distintas. En un momento como neoliberal, está claro que do que se trata de agrandar cada vez máis a precariedade e a vulnerabilidade, posto que, eh, desde a eh, pospolítica, diríamos, eh, neoliberal, que é o que pasa? todo recae sobre o individuo. É o individuo o que lle vai mal, é o individuo o que ten que buscarse a vida para eh, a saúde, para as necesidades máis básicas, polo tanto, mesmo para cuestións eh, infraestructurais, de asfaltado de camiños, de ter boas comunicacións, de poder eh, relacionarse. Entón, aí teríamos... Eh, esta retórica, e non só retórica, sino toda o desmantelamento das políticas sociais que cargan a responsabilidade única e exclusivamente sobre o individuo. E quixera chamar a atención que, por máis que nos pensemos máis progresistas, máis, diría, revolucionarios, ou máis a esquerda que que, eu xulgo que o traballo destes últimas décadas do neoliberalismo nos afectou hasta o tuétano a todos e a todas. E, polo tanto, eh, creo que a vulnerabilidade e o pensar a vulnerabilidade e tratar de sustraerla do, do, marco do, da violencia convoca a que nos mesmos nos revisemos, digamos, o noso neoliberalismo. Que nos mesmos revisemos que realmente, ¿eh? ser vulnerables, que non é o mesmo que ser vítimas. Vulnerables somos sempre e somos todos vítimas, non. E iso ten que ver co concepto da xencia, co concepto de autonomía e de construir e de pensar xuntos vulnerabilidade e a xencia, vulnerabilidade e autonomía. Pero tamén ten que ver eh, con pensar xuntos eh, como vivir dende esa vulnerabilidade común e enfrentar as vulnerabilidades, con políticas que levan a que teñamos que construir, reconstruir, todo, todo unha rede de interrelacións, de interdependencias, onde non eh, teña eh, connotacións negativas ser dependente, ser vulnerable, ser dependente ser interdependente non pode ser leído non solamente dende a lectura do teorema da violencia, dos marcos de guerra, nin desde a lectura de que non hai que por que falar xa de justiza social e política, senón, basicamente, dende, diríamos, a construcción de unha acción colectiva transformadora das estruturas sociais desa subjetividade que tanto eh, Cabarero, como Butler, como Braidotti eh, nos convocan unha e outra vez. A vulnerabilidade tamén, afirmación, e afirmación da vida, e loitar, evidentemente, contra as vulnerabilidades sobre vidas. Vulnerabilidade non é sin máis dominación, violencia, explotación, opresión. Ese é todo unha línea, que podemos ver a través da articulación histórica e económica e a nosa propia que nos articula. Pero a vulnerabilidade tamén o que nos abre ao outro, o que nos permite afirmar a vida, o que nos leva a non á resiliencia, sino á resistencia a eh, acción política e a transformación das estruturas e das relacións insustas. Evidentemente, non nun mundo xusto, senón, cara, un mundo máis igualitario e máis xusto. No caso de Braidotti, moi de pasada, que é moi interesante tamén, Braidotti tamén incide na natalidade. E todas elas eh, van a opoñerse a lecturas, eh, non solamente do eu, soberano, kantiano, eh, vertical, e van a convocar a natalidade e o que supón a natalidade, sino que o fan frente a esa visión da morte que atravesa a todos os nosos antepasados filósofos, sino tamén os actuais. E, eh, ainda vendo, eh, por exemplo, eh, para que se entenda, pois, pues, eh, que pode ser interesante parte do, do que nos presenta a sin embargo, consideran que iso forma parte do que chaman de unha ou outra forma tanatopolítica, necropolítica, e eh, unha concepción, no caso del, a política da nuda vida, non? que estaría fora eh, de, de, ese campo da soberanía. Como vemos, aquí a soberanía do EU e a soberanía política están moi vencelladas, non podemos pensalas separadamente, eh? sino que remiten unha e outra vez a como articulamos eh, ese ser vulnerable, esa vulnerabilidade común, como articulamos políticamente, recoñecendo que hai que sustraer a vulnerabilidade dos marcos de guerra, dos teoremas da violencia, da tanopolítica ou de unha biopolítica máis ben necrolóxica. E non digamos xa, eh, por exemplo, desa de línea que se dá na, na bioética que fala de trans, eh, humanidade e de concepto como o melloramento humano, cando o melloramento humano é única, única e exclusivamente vivir cantos anos mellor, pero por acumulación de anos. Eso que me decía eu ao principio, que o gallá 90 anos, bueno, cando dentro de 30 anos este aquí, como vou a estar? Pois quero estar como se si tuvera, como se si estuvera en 1986, non? Eso é o que se chama melloramento humano, é dicir, como cada vez máis operan a ciencia e a técnica que non podemos desbotala que eh estas autoras todas están eh, en ese sentido construindo un novo plegue do humano que ten que ver as lecturas e as intuicións e as eh, conceptualizacións que fai Donna Haraway sobre animal humano máquina. ¿Mm? E non podemos esquecer esta última parte. Por lo tanto, esta brincadeira sobre o melloramento é, digamos, unha das líneas que leva a que toda unha concepción ética e política que fala do transhumano é só eh, lle interesa un alargamento, un alongamento da vida. Pero non se fai as preguntas fundamentais. Vivir xuntos, políticamente. Que significa? Desde a vulnerabilidade, desde a precariedade inducida e distribuída diferencialmente e desde ese, eh, diríamos, pulso, impulso ou vida, eh, e aquí con Braidotti estaría espinosa detrás desas pasións alegres, desas pasións eh, non tristes que nos levan a eh, pensar na posibilidade de, de por donde articular eh, novas políticas, non desbotar sin máis bellas políticas, pero reconstruílas de forma distinta. Me queda, porque xa creo que non teño tempo, e eh, Unha última referencia que creo que é interesante e que anunciaba ao principio e que non podo tampouco eh, máis que dar unhas pinceladas que logo no debate podemos ampliar. É a concepción de Marta Nussbaum. Marta Nussbaum eh, é coñecidísima e eh, ela non fala de vulnerabilidade en este sentido. Ela vai a facer unha lectura de Aristóteles e vai a intentar mm, retraducilo vía kantiana diferenciándose eh, de Rolls no que para ela é fundamental que as intuicións básicas das que parte Rolls e que Rolls é kantiano que a persona é racional e ten un sentido de xustiza. pero eh, ela di prefire Aristóteles precisamente porque Aristóteles parte de unha intención distinta. Os seres humanos somos vulnerables e capaces, vulnerables e creativos. Pola parte animal, vulnerables. Pola parte dos deuses, que tampouco somos deuses, creativos, por tanto non repetitivos e por lo tanto, pois é posible a política non como as abellas que viven socialmente, sino como vivir político. No caso de eh, Marta Nussbaum, móvese dentro da corriente das capacidades e do que ela eh, articula como liberalismo político das capacidades, pero o que me interesa resaltar é que a súa concepción da vulnerabilidade aristotélica vai a incidir na idea da dignidade igual. Ese, diríamos, o que é a diferencia ou a separa. A linguaxe da dignidade como a linguaxe dos dereitos non a imos a topar en Cabarero, en primeira instancia, nin en Butler, porque eso forma parte, entre outras cousas, da linguaxe do eu autónomo, da linguaxe da lei, da linguaxe dos dereitos autónomos, como unha linguaxe que só se pode corresponder con un individuo soberano, autónomo, racional. No caso de Nussbaum, me interesa resaltar isto, primeiro, porque temos outra línea para explorar a vulnerabilidade e ela ten un texto bueno, moi interesante sobre como hai que alterar nas fronteiras da xustiza unha das máis importantes que hai que alterar e que Rolls non foi capaz e a da discapacidade. Ese é un punto fundamental da súa obra. Por que? Porque para ela todos somos discapacitados. Todos nacemos con unhas capacidades, máis ou menos, e podemos, a través dos distintos funcionamentos, e mellorar en unhas capacidades. E aí é fundamental, na súa concepción, que a xustiza asuma prioridade social nos van leva outra cuestión engadida, que significa a igual dignidade humana. Como articulamos eso políticamente? E leva tamén unha cuestión eh, referencial a o humano e a humanidade que a ela lle eh, trae bastantes críticas, posto que se considera unha aristotélica e para ela o ser humano ten que florecer. A eudaimonía é un objetivo fundamental do ser humano que ten que disponer de medios, como digo, que a justiza social e política ten que suministrar, pero no caso dela, a leva establecer unha lista de capacidades humanas que serían básicas e que considera e xulga mellor que os dereitos humanos, pero que en definitiva, levan a unha concepción na terminoloxía eh, eh, rolxiana, a unha concepción comprensiva hm? Eh, ou, se si queredes, perfeccionista do que é un ser humano. Hm? Eh. Que significa ser un ser humano? A vulnerabilidade eh, en Nussbaum, diríamos, non se contrapón a autonomía, todo o contrario, ela vai abogar Non tanto, aquí o concepto, como decía, é importante, pola singularidade, canto pola separatibilidade dos seres humanos, porque a súa raíz, ainda sendo aristotélica, é liberal. E os individuos, a separación de individuos, forma parte desa raíz do liberalismo de non-dominación por parte do outro e, polo tanto, de non estar unidos, diríamos perversamente, a través de da dominación. No caso de, de Nussbaum, vemos como o humano poderia ser descrito a través dunha lista de capacidades básicas que valerían para todo tempo e lugar, pero que nos levan de novo a idea de, primeiro, hai unha boa eh, vulnerabilidade e aquela vulnerabilidade que, no seu caso, leva cara diríamos teleolóxicamente, cara á idadumonía, ao florecemento humano, ou hai unha mala vulnerabilidade, aquela que, ca que temos que lidiar. Esas son preguntas que están abertas, porque tamén podemos ver como, ainda no caso de seguir a vulnerabilidade nesa línea boa, eh, nos atopamos ca vulnerabilidade na línea mala. Non podemos controlar o mundo. E iso é a que eh, estudiou tamén as tragedias e que ten ese texto tan fermoso que é a fragilidade do ben eh, na súa lectura evidentemente nos pon sempre ante esa tesitura. Non podemos, en todo caso, eh, liberarnos da eh, mala vulnerabilidade. E, por último, que é importante tamén desta lectura para contrastar e facernos un pequeno mapa dos problemas que hai que pensar ou que pensan. Pois ela é furibundamente anticontratualista. A ficción do contrato social, di ela, xa non vale. Non vale por unha razón fundamental, porque quenes contratan dí, son individuos libres, iguais, independentes. E co que hai que rachar e con ese mito do individuo libre, igual, independente, autosuficiente, que non enferma, que non é vulnerable, que non envellece, que non é discapacitado. E, polo tanto, aí se separa diametralmente de todo o que ten que ver co contrato. Dun contrato que di fan uns falando por outros. Dun contrato, e foi un debate con, con Rolls, en donde se utiliza o concepto de seres humanos normales. E aquí entramos tamén naquelo ou noutra variante do que eh, decía Butler con aquelo dos marcos, non? os marcos de intelixibilidade de quen é un ser humano, quen non é un ser humano, etc. Bueno, me estou pasando e eh, non quixera abusar da, do tempo. Seguimos no debate, sí. Gracias. gracias.